Eu considero que é fundamental ver o cinema na súa versión original, sempre, en calquera dos casos. Malia que haxa vos actores e actrices de dobraxe, é moi importante que sexa unha película de ficción, e máis todavía no caso dunha película documental, as persoas que están diante da cámara conten ca súa propia voz, porque principalmente a palabra é o principal, non o principal, pero dos dous, xunto ca expresión, principais elementos da interpretación e, polo tanto, da dramaturxia da obra. Entón, arrincarlle a voz, como quen di, suplantala, é algo que, para no meu parecer, é algo totalmente surrealista. Así que creo que sempre é importante ver o cinema en versión original. Creo que é importante que tanto os festivais como os espazos de distribución, as salas de cine ou similares, fagan tamén un esforzo por contar cunha programación en versión original. Sobre todo, agora que coido que a xente nova, a raíz do pulo das series, acostumouse a ler subtítulos. Está empezando a haber un hábito a ver a versión original que hai uns anos non había. Xa que, por desgracia, en España, por unha cuestión, por diferentes cuestións socioculturais, nunca se apoiou demasiado a versión original, non? Pero creo que nestes anos vai habendo un cambio, como digo, impulsado polas producións de televisión, de ficción televisiva, pero que xa se vai expandindo cara que o cinema cara a un público que trascende o que sería o nicho cinéfilo. Ben, crees? Sen dúbida, creo que a día de hoxe, no 2018, segue habendo por parte do público xeral, do gran público, un rexeitamento evidente cara ao subtitulado, a versión original, por lo tanto, porque a xente considera que a maioría da xente considera o acto de ver un filme como un acto de entretemento, e calquera requerimento que poda xurdir, como é a lectura, a atención, calquera cuestión, incluso cando as películas non son tan evidentes ou non teñen unha trama tan evidente e hai que pensar, pois xa se será aí un pouco de rexeitamento. Entón, creo que vai un pouco conectado unha cousa ca outra, non? Que a gran maioría da xente o que quere darlle o play, estar cómodo, non facer ningún tipo de esforzo, e ler, pois, rompe un pouco ca idea que poden ter de entretemento, non? Cando realmente o feito de ler os subtítulos é unha acción que, unha vez xerado o hábito, é algo que faz de forma automática, como andar en bici, non és consciente dos movimentos, do mesmo xeito que non és consciente, xa do que, hai algunhas pelis con moitísimo diálogo que ao final non ves as imaxes, é verdade, pero creo que a xente, pois ten un pouco ese rechazo ainda, non? Pero creo que pouco a pouco é algo que se pode ir salvando. De feito, tomamos o exemplo de países como Portugal, que sempre exhibiron o seu traballo en versión original. Todo o público, a xente normal, non únicamente os cinéfilos ou os consumidores de cultura ou de cine máis habituais, están acostumados a ver as pelis en versión original. Que é o lógico, que non ten sentido ver a Humphrey Bogart hablando en castelán. Que eu saiba non falaba castelán, falaba inglés. Bueno, moi ben. Claramente, por vivir nun país como España, onde hai unha pluralidade, unha riqueza lingüística e cultural, pero onde claramente o español é o idioma principal, digo principal porque é o que máis xente fala, sí que únicamente no noso país, se cadra nos países latinoamericanos, sí que unha película teña a súa versión original en galego pode dificulta a súa distribución comercial. Eso é un feito. Outra cousa é que non debería de ser así, porque as películas estean no idioma que estean faladas,
se proxectan en versión original e a xente ten o hábito de ver versión original, tanto da que están faladas en inglés, en castelán, en galego, francés, rumano, porque o espectador do país de turno o que vai facer é ler na súa lingua os subtítulos. Pero a realidade non é esa. A realidade é que a xente, cando ve unha película española ou producida en España, pero falada en catalán, vasco ou galego, de entrada, pues, tiralle un poquinho para atrás. É unha realidade, desde logo pasa cos distribuidores, porque se non por experiencia. Claramente non debería de ser así, pero o feito é que é así. Ademais, logo, non sei se me estou adiantando, hai outro aspecto, é que moitas veces fanse filmes en galego por unha cuestión administrativa, porque está apoiada pola Xunta, porque, bueno, pola razón que sexa, pero a película, pola naturaleza do seu guión, non ten por que estar necesariamente filmada en galego. Entón, que pasa? Moitas veces, por unha cuestión de discriminación positiva, tamén hai unha desnaturalización. Isto é algo que, ao final, pesa sobre o filme. Hai varios exemplos de pelis que, bueno, pelis galegas que incluso están ambientadas fora de Galicia, pero os personaxes falan en galego e non cadran. É verdade que isto non é o caso habitual e, obviamente, todas aquelas, eu considero que todas aquelas ficcións que estén, por suposto, nos documentais a xente ten que falar na súa lingua, sea que sexa, non ten sentido nin que fagan un esforzo de falar noutra lingua, nin de que sexan dobrados, eso é clarísimo. E logo, nas ficcións, creo que sempre o idioma ten que estar justificado digamos, a natureza dos personaxes, e cando é natural, flúe de un xeito diferente que cando por unha cuestión discriminativa, sexa por o lado que sexa, para ser un idioma que non é o que supostamente lle corresponde ao personaxe. Pero isto é unha cuestión máis, un detalle máis conceptual, non? Sobre ata que punto insistir no galego ou no castelano ou na lingua que fora as veces, non? Creo que hai dúas cuestións. Por unha banda está a cuestión da versión original, de ver os filmes na súa versión original, e por outra banda está a cuestión de que o subtitulado fagase en galego. Obviamente, se estamos en Galicia, se unha película vai ser distribuída aquí en Galicia, pois debería de ter unha traducción, un subtitulado galego. O problema é, precisamente, o problema está na pregunta, é dicir, o tema da sostenibilidade, da viabilidade. Realmente, tendo en conta, e falo sobre todo dende a posición dun festival, non? Claro, obviamente hai unha demanda, hai xente que quere ver as pelis en versión original e ademais quere o subtitulado en galego, que son dúas necesidades diferentes. E obviamente hai un volumen amplo de xente que quere facer iso. Eso está claro, que precisa diso. A cuestión é que o subtitulado leva tamén implícito un custo que, ás veces, pois, fai que te plantexes certas cuestións, non? Nos, precisamente, no festival, obviamente, todo o que traducimos no galego, pero, ás veces, temos que considerar se logo esos subtítulos van circular fora, se temos algún tipo de colaboración con outras entidades fora de Galicia, como pode ser a Filmoteca Española, por poñer un exemplo, non? Porque entonces temos que traballar con eles. E entón hai certas pelis que xa non faz o subtitulado, pero xa tens que facelo en castelán, porque logo realmente eses subtítulos non teñen máis demanda. No noso caso tamén é certo que, claro, traballamos con un cinema moi específico, que non ten prácticamente percorrido comercial, entón, claro, son casos moi particulares, non? Con autores que, bueno, pues, pertencen máis ao ámbito dos festivais, das filmotecas, entón, claro, quizás os subtítulos realmente non, despois, o que non é que non haxa demanda desa versión original en galego, que directamente non hai demanda dese tipo de filmes. Con todo, creo que sí que hai un certo volume de público que quere a versión original en galego
Creo que hai espazos como Numax que coidan neste aspecto. Nos, en Curtocircuito e outros festivais como Novos Cinemas ou Playdog, cando teñen que subtitulan en galego, pero realmente non teñen un coñecemento preciso da cantidade dos milleiros ou centos de persoas que poden exixir ou poden ter a necesidade de que eso sexa en galego. Realmente hai un problema porque ás veces implica un custo. Nos no festival, o que saben subtitulado en castelán, non facemos a traducción ao galego, porque, bueno, non nos podemos permitir, porque é un servicio caro. Entón, cando chega un filme que xa está subtitulado en castelán, trátase de que todos nos entendamos, o castelán funciona e queda en castelán. Aínda non recibimos, eu levo 6 edicións de director de Curtocircuito, nunca recibimos ninguna queixa porque algunhas películas están subtituladas en castelán. Unha vez houbo unha, se explicou que nós, un festival público, todo o que facemos, todas as traduccións que pagamos, que facemos, son o galego, pero que obviamente por unha cuestión de rentabilidade, de recursos, cando algo chega en castelán, pois, ata onde eu sei, todos entendemos as dúas linguas. Entón, pois, non teria este sentido. De feito, consideramos que sería malgastar cartos públicos para facer un doble subtitulado cando temos unha lingua dúas linguas que entendemos todos. Por suposto, todo o demais vai ao galego, eso sempre. Eu creo que, sen dúbida, todas as accións que lle den presenza ao galego en calquer ámbito, sexa no cinema, na escola, na rúa, comunicación social, comunicación política, todo suma. De feito, creo que o cinema, que ademais de ter valores culturais, como dicía antes, tamén ten valores máis cercanos ao entretemento, precisamente ten esa capacidade de entrar mellor de entrar mellor, porque cando a mente está relaxada, cando está entretida, cando entra en estado alfa e percibe toda a información de forma máis aberta, pois todo consolídase un poquinho mellor. En ese sentido, creo que a ficción é un bo vehículo, a ficción ou o cinema en xeral, un bo vehículo para que o galego entre na mente daquelas persoas que se cadra pois non o teñen tan asimilado como unha primeira lingua, que de feito é algo moi habitual en Galicia, non? Eu teño escoitado no caso, por exemplo, de Numax, que ten unha programación regular ao longo do ano, porque o caso do Curtocircuito máis illado porque é unha semana, entón non tes a posibilidade de comentar certas experiencias, non? O que se en certos casos, pero se teño falado con xente que o ven é de fora, ou xente que é de aquí, pero non é galego falante, a veces lle preguntamos, non? Como é a experiencia lendo subtitulado nunha lingua que non é a propia, que é accesible, pero que é diferente á propia. Habitualmente a resposta é que a xente entende ben, non? Malia que non se trata de meterlle o galego os que son de fora, sí que creo que é importante que a xente de aquí, que habitualmente non tivo acceso a cinema en galego ou subtitulado en galego, si teña ese espazo de contacto, porque, bueno, como dicía, o entretemento, o espazo lúdico, pois un está relaxado e poder relacionarse sen certas tensións ca lingua, así que claramente pois o subtitulado en galego suma a que o galego estea presente e estea normalizado, que ás veces é algo que, a estas alturas do conto, pois debería de estar. Digo que son nado en Madrid, miña familia de fora, nunca tive ningún problema para falar galego, levo aquí dos 4 anos, nunca tive un problema ningún no colexio, no instituto, aprendí galego cando era pequeno. Obviamente a miña fonética non é a mesma cada unha persoa que de aquí ou xente que fala un galego na casa, pero nunca tive un problema, non tive ningún tipo de problema de percepción, ni de aprendizaxe, ni esas cosas que escoitas ás veces na tele, non? Nos o que facemos en Curtocircuito, obviamente, pois manexamos un volume de traballo de información, de contidos moi grande,
Entón, o primeiro que facemos cando unha película está seleccionada é pedir, xunto ca copia de proxección, pedir o subtitulado en castelán, xa dando un pouco por feito que unha película francesa de entrada non vai ter subtitulado feito en galego, porque o normal é que a nosa proxección sea estrear tanto en España como en Galicia. Entón pedimos o subtitulado, no caso do castelán se vai en castelán, senón en inglés, e no caso de que nos chegue a lista de diálogos en inglés, o que facemos é directamente enviala a nosos traductores. Nos no festival temos un equipo de traducción composto por nativos galegos con titulación para traducción xurada en dúas direccións, inglés, francés e galego, e o que facemos é, no caso dos subtítulos, non temos unha xente que traballa exactamente no que sería o catálogo, os contidos que van ir en papel e na web, e un equipo específico para subtitulado, que está composto de dúas persoas tamén, porque hai moito traballo en pouco tempo, non? Entón, estas persoas fan as traduccións partindo deste listado de diálogos, e logo, unha vez se van integrando na película, pois xa se van optimizando en relación ás duracións, os matices, conceptos, e bueno, unha cousa que chama a atención é que ás veces, pero isto xa se cada vez estou indo un poquinho do tema, é interesante como ás veces, pero isto pasa co galego e co castelán, traducindo as dúas linguas, ás veces non temos, según que xiros lingüísticos ou expresións, xa non vou falar de refráns ou cosas moi concretas, non? Pero certos matices de significado que ás veces é máis doado traducir o castelán dende o inglés ou o francés que o galego, e non é por falta de competencia dos nosos traductores, porque creo que temos un bo equipo, pero probablemente o feito de que haxa menos experiencia traducindo, porque tradicionalmente non se facía, bueno, as obras estranxeiras aquí como moito a versión original e en castelán. Pois ás veces, cando tes que facer unha traducción dun xiro lingüístico moi concreto, e ademais tes que axustalo á duración concreta dos subtítulos, que son unha serie de caracteres por línea, nunca máis de 2 líneas, etc. Bueno, ás veces vemos que non é doado facer unha traducción precisa, non literal, dos contidos, pero bueno, isto é máis que nada unha curiosidade que ás veces, pois, falando cas traductoras, nos comentan, non, que teñen dúbidas como traducirían isto ou aquilo, porque non encontran, pois, según que expresións, pero bueno, máis alá de iso, como digo, pois, bueno, sempre se traballa sen problema, e temos este equipo específico que son traductores xurados. Pois moitas veces hai expresións que teñen un componente, bueno, a retranca, non? Certas ironías ou dobles significados ou expresións propias que temos nós, e como decía, é o caso inverso, que é difícil traducir a outros idiomas, non? Bueno, sempre se perde algo, eso é impepinable. Hai matices que, aínda que puidéramos facer unha traducción literal de algunhas expresións, únicamente os que temos un coñecemento social, case emocional, e levamos Galicia con nós, podemos entender según que expresións ou xiros, ou porque cando se di ao final dunha frase, que nivel de como se di, de proximidade ou afinidade entre os personaxes pode denotar. Unha expresión como malo será, unha vez nos topamos con ese caso, pois era como traducir isto, porque claro, malo será é algo moi noso, bueno, malo será que vaya mal de todo a cousa, é dicir, tampouco é dicir que vaya a ir ben, pero que ese tipo de ambigüedades é moi vago, claro, nós entendemos ese matiz, ese tipo de cousas sempre se van perder, pero bueno, é algo que creo que é inherente á propia traducción das linguas, non é unha cuestión que ten que ver co carácter máis que cas palabras. Rarezas vinas, creo que case todas, pero especialmente hai unha artista, Rosa Barba, que aparte é unha artista que a mí gostame moito,
que os seus filmes, que habitualmente son ensaios fílmicos que teñen moita palabra, unha palabra que xera un é unha palabra que está separada da imaxe, e precisamente a diferenciación entre o que está dicindo a voz e a imaxe xeran unha nova imaxe, unha nova significación das imaxes, acostuman a ser palabras con bastante texto, películas con bastante texto. Non quere baixo ningún concepto que lle metamos subtítulos. Entón, claro, a obra, a experiencia é completamente distinta. Eu non digo que non poda ser interesante, porque podes ver un filme, bueno, pois polas súas imaxes, a sonoridade, pois ter unha experiencia máis sensorial e ter unha boa experiencia finalmente, pero estás perdendo bastante do contido. Pero, ocorre, no caso de Rosa Barba, eu unha vez escribí personalmente, porque, bueno, actualmente a persoa de tráfico de copias traballa con caso a distribuidora, pero como xa nos pasou un par de veces, pois puseme en contacto persoal para falar con ela, para saber por que razón non quería que se subtitulara, non? É unha cuestión de distracción, de que quería que o público estivera concentrado na imaxe, non me respondeu. Pero bueno, habitualmente non somos moi teimudos. Cando alguén nos di non, eu prefiro que non se subtitule o traballo, como non ten que estar subtitulado, senón, pois o espectador nunha situación incómoda, e nós temos que cuidar ao noso público, tamén os artistas, pero ese equilibrio é delicado, e a opción de non subtitular é bastante radical. Pode estar xustificada, incluso estar ben argumentada, pero, desde o meu parecer, isto é cosecha propia, toda subxectiva, ten máis que ver con un certo snobismo, porque estás quitándolle ao espectador, ou negándolle ao espectador a capacidade de seguir a obra, estar concentrado o tempo que fai unha lectura dos subtítulos. Fluctúan en función un pouco da casuística. Realmente, probablemente haxa máis filmes subtitulados ao galego. Bueno, é que non sei se estaba descontando únicamente os de sección oficial, pero cada ano fluctúa. Non demasiado, pero non depende tanto de que nós fagamos un esforzo por subtitular máis pelis, sino que máis pelis non teñan un subtitulado xa feito en castelán e, polo tanto, nós teñemos o que facer en galego. Depende disso. Quer dicir que se foron 45 e despois foron 60, pois o mellor este ano son 55, ou 65, ou 48. Sempre nesas cifras. En Cine Europa sí que teño visto subtítulos en galego, pero tamén teño visto moitos subtítulos en castelán, porque son filmes que habitualmente xa están estreados en España. Lóxicamente, pois a distribuidora acompaña a copia de proxección xa con eses subtítulos, sobre todo porque además é unha cuestión técnica. Se o subtitulado vai en DCP ou en 35 e o subtitulado está incrustado, está integrado, meter o galego ten un custo xa que directamente non é asumible. Pero bueno, en Cine Europa teño visto subtitulados en galego, e no resto dos festivais, bueno, non tanto. Non vou dicir que non sexamos os que máis subtitulamos, porque non teño os datos obxectivos, non teño un informe, pero a miña percepción é que, bueno, en Cannes proxectan directamente cinema galego feito en Galicia, por lo tanto, pois, lóxicamente, na maioría non están subtitulados ao galego. No caso do S8 é unha programación moi vanguardista, experimental, que habitualmente non ten tanto diálogo, por lo tanto non precisa tanto subtitulado, vale, tamén teño visto subtitulado en galego. E logo, no caso do Play Dog, teño visto as dúas opcións, probablemente máis en castelán, pero pola mesma razón, porque son filmes que, ao menos ata de agora, proxectaban filmes na sección oficial que xa estaban estreados en España, por tanto xa teñan un subtitulado feito en castelán. Podería haber máis subtitulado en galego, sen dúbida, pero bueno, como digo, creo que principalmente é unha cuestión de custos, de ter, bueno, de que o que ven xa en castelán xa se queda así. Bueno, con todo, teño a impresión de que no Playdoc, tamén probablemente porque últimamente estrean películas en España, entón teñen que facer subtítulos, fan os que fan en galego, porque eso sí que, ata onde eu sei, salvo que me estou equivocando, sí que fano así. Nas últimas edicións sí que vin algo máis en galego.
E logo, bueno, a verdade é que de Ourense non teño unha percepción clara porque non fun dende hai moitos anos e fun ca chegada de Frangallo, fun a unha edición e, bueno, tampouco vi tantas pelis como para opinar e bueno, o resto dos festivais pues tampouco, sempre atendo un pouco da franxa atlántica, digamos, ¿no? Sí. Os festivais cumpren un papel esencial na distribución de certo tipo de cinema. De feito, hai filmes que a vida que teñen, a relación que teñen co espectador é únicamente, ou case únicamente a través do circuito de festivais. Por lo tanto, existe un circuito internacional moi amplio, hai decenas de miles de festivais, por lo tanto, creo que a existencia de festivais de cinema é esencial para o cinema mesmo. Agora, é certo que moitas veces os festivais de cinema, non todos, depende das líneas de programación, traballamos un pouco, non vou dicir de espaldas ao público xeral, pero moitas veces atendemos principalmente ao público cinéfilo, non? Que se chama a cinefilia, toda. Ou cinéfilos ou xente con certas inquedanzas culturais, e non somos tan, digamos que pecamos de certa endogamia, porque con eses públicos, con eses nichos, xa máis ou menos agarramos certos promedios decentes de asistencias. E non sempre facemos o traballo que deberíamos co gran público, co público xeral. E precisamente nestes anos en curtocircuito, nestes 2 anos nos que veñen, creemos que un dos nosos deberes principais debe ser traballar con este público xeral para que realmente o cinema que nos defendemos e que imos seguir defendendo chegue un pouquiño máis aló das marxes habituais, para que realmente os festivais sexamos máis necesarios e teñamos un papel máis importante na sociedade, porque se nos quedamos no nicho podemos ser sostibles porque hai xente de abondo, pero realmente nunca imos ter a mesma forza de cara ás administracións, de cara, bueno, xa non por unha cuestión de dinheiro, senón por o propio sentido de ser, non? Canto máis xente este ano teu rango de acción, canto máis ampla sea a túa onda expansiva, pois é mellor, porque o festival vai ter máis impacto, vai ter máis recoñecemento, vai ter unha satisfacción maior porque vais ver máis xente no festival. Para eso creo que non se trata, para conseguir eso, creo que non se trata tanto de facer unha programación máis comercial, bueno, que a veces hai que facer alguna que outra concesión, pero sempre estratégica e ben feita, sen deixar de atender a calidade, pero hai que coidar moi ben a comunicación e o traballo de divulgación para que a xente que de entrada non é do público potencial encontre certo interese no que lle estás contando e se asome a sala de cine e unha vez estea na sala ti seres capaz de atrapalo. Creo que é moi importante que traballar nesa línea é o que curtocircuito intenta, porque senón finalmente facemos festivais para os amigos e eso non pode ser. En o caso de curtocircuito máis todavía porque é un festival público que se cadra. É verdade que, precisamente, por ser un festival público, hai que defender unhas cinematografías que non teñen tanto percorrido en salas comerciais. Tamén é certo que temos que pensar que isto é un festival para toda a cidade, o que debería de chegar a toda a cidade. Bueno, aí é importante. Se non, como digo, traballas para os colegas, para dicilo mal e rápido, bueno, pois perdes a túa razón de ser un pouco. Eu creo que sempre hubo unha certa tensión, non mala, pero unha tensión na coexistencia entre Cine Europa e curtocircuito, entre sendo festivais ou eventos, vou dicir eventos, porque coido que Cine Europa é algo máis parecido a unha mostra máis que un festival, pero sendo eventos moi diferentes, están moi cerca no tempo, eso sempre xerou certas suspicacias entre diferentes estamentos, tanto a administración como o público, etc. Eu creo que a convivencia é perfectamente viable. Creo que son modelos totalmente diferentes. Curtocircuito é un festival que atende un tipo de cinema máis arriscado que Cine Europa. Cine Europa ten unha programación de unha altísima calidade sempre, pero Curto ten un pouco o papel de mostrar as novas cinematografías, as novas linguaxes, un poquinho máis arriscado, ademais
nestes anos virou cara ao perfil dun festival interdisciplinar, con música, con fotografía, con etnografía, arte sonoro, un pouco porque creemos que a idea da curtametraxe quedou un pouco, bueno, houve un momento no que se fixeron moitos festivais de curtas para apoiar ese formato en España, pero é algo un poquinho obsoleto, aparte que xa non porque non haxa que apoiar as curtas, senón porque creemos que o cinema é cinema, é algo independente, os filmes son filmes, duren un minuto ou hora e media ou tres. Entón, o festival o que debe de defender, por coherencia, é unha idea ampla do cinema, e por eso vai un pouco, pois sempre, buscando novos camiños, diferentes duracións, e, bueno, é moi diferente a unha mostra como Cine Europa, que o que fai é unha selección dos mellores filmes ou dos filmes máis interesantes do circuito de cada ano, que por unha banda está moi ben, porque en Santiago non tiñemos esa oferta cinematográfica, era necesario, moi necesario, un espazo como Cine Europa, pero tamén, de repente, agora temos un espazo como Numax, onde a mitad dos filmes que se proxectan na sección de Cine Europa logo proxectanse ao longo do ano. Entón, creo que máis habría que plantexar máis ben como é a convivencia entre Cine Europa e Numax que entre Cine Europa e Curto, porque creo que realmente os nosos modelos son moi diferentes. Nos ofertamos sempre actividades, concertos, máis cousas, non? É un tipo de oferta que Cine Europa non ten. Cine Europa o que sí que pode ofertar son grandes nomes, grandes pelis exitosas, sempre de autor, de calidade. E, bueno, a cuestión é que estamos moi pegados no tempo, pero máis aló diso, Santiago é unha cidade con un público cultural amplo que poden atender os dous festivais sen problema. O resto dos festivais pois, son moi interesantes e son necesarios, porque estamos en casa festival como a mostra de cinema etnográfico do noso povo galego, porque eu son fan precisamente do cinema documental, da etnografía, bueno, digo fan, non é a palabra adecuada, pero bueno, é algo do meu interese. É un festival moi específico, coexiste perfectamente cos outros dous, que filmes, neste caso, pues, bueno, obviamente, pues, está dirixido a un público moi específico, non? Un cinema familiar, entón a convivencia perfecta. Sí que creo que sería necesario unha maior estrategia de convivencia entre Cine Europa e curtocircuito. Creo que todas as administracións e todos os políticos de turnos deixan fluir e deixan correr todo para non enfangarse e non complicarse a vida. Pero realmente creo que sería necesario que os dous festivais estiveran acompañados dunha certa estrategia que os directores dos dous festivais sempre botamos en falta, non? Que as administracións teñan un pouquiño máis interese, digo todas as cores políticas polas que pasamos, como ven que funcionan, deixanos facer, pero a veces botas en falta que non haxa unha planificación a medio e longo prazo para ver ata onde pode chegar cada un dos festivais, que posibilidades de solapación hai, cales son as diferencias, os posibles solapamentos, pero pues, ninguén parece ter unha atención tan específica sobre nós, non debemos ser tan importantes, por lo tanto, isto nunca ocurre. Espero que isto non derive en que en algún momento haxa cruzas, porque realmente sí que é certo que, que creo que non se Cine Europa pode ter unha convivencia potencialmente máis conflictiva entre Curto e Cine Europa, tamén pode haber certa conflictividade que se podería evitar, non existe, pero podería chegar un momento, porque Curto vai crecendo, e se houbera máis planificación por parte dos administradores, os políticos, pois se podería evitar.